O xamán de Portodosón será xulgado pola Audiencia Nacional. O caso adquire matices se cabe máis graves. Apenas hai información oficial porque a investigación está baixo segredo de sumario, pero non se descartan máis detencións, incluso no resto de España, polo que poderíamos estar ante unha organización. A sorpresa en Queiruga vai a máis despois de saber que o seu veciño declarará na Audiencia Nacional o xulgado que instrúe causas como terrorismo ou crime organizado. Por que non se sabe. A Policía Nacional non di nin mu, darán os detalles a semana que ven, porque de momento a operación segue aberta e non se descartan detencións mesmo noutros puntos de España, o que levaría a pensar nunha organización criminal. Daí o forte dispositivo policial. Había de 20 a 30 coches de policía, 3 furgóns grandes e despois coches pequenos, había como de 20 a 30. Parte deses coches eran da Goita, a unidade da policía especializada en entrar en recunchos complicados, en desmantelar zulos ou caixas fortes. Descoñécese que sacaron da casa. Lle requisaron caixas e cousas polo estilo, donde tería as súas cousas. Había chismes e nin sequera moitos. Eu escoitara moita xente falar sobre eso, sobre que o tipo facía maxia negra, que tiña círculos satánicos e cousas así polo estilo. Maxia negra, maxia mala, a contraria de santeiros e curandeiros a dos feitizos para facer dano. Nunca tal cousa imaxinaran. Non salían para nada, nin se relacionaban con ninguén. Eu non sabía nin que era un chamán en mi vida, oín semejante cousa. Xamáns, bruxos ou santeiros, a velos hainos. Ou habíanlle cobrado 25.000 euros por esos presuntos servicios de curación, a medida que vían que non se solucionaba o problema que tiña, pois íbanse cobrando máis cantidades. Este de Lugo foi dos máis sonados, acoulles case 60.000 euros a 3 persoas nunha situación crítica. Peor foi outro de Ourense, non quería cartos, quería sexo e enganou 9 adolescentes facéndolles crer que enamorarían o compañeiro que lles gustaba. Recentemente, este mesmo verán, detiñan un veciño de Arbo por farsas similares. Fronte a este tipo de enganos, No momento de acudir a calquer tipo de cura ou de solución, acudir a xente que este perfectamente formada e que realice a súa actividade dunha maneira legal. nin curandeiros nin milagreiros, estafadores sen escrúpulos que fan do mal alleo o negocio propio.